Bueno, vamos a recibir a terceira convidada deste salón, Resina Vega, que vai nos falar da súa segunda novela, Dark Butterfly, que para min é unha novela que doe de ler, é dura e chega moi ao fondo. Trata un pouco a historia dunha persoa con enfermedade mental e como o seu desenvolvemento na vida, a loita, con elementos propios de enfermidades como estigma social, etc. E as propias dificultades que ten. E nada, imos falar diso. Podemos darlle un forte aplauso tamén á convidada, por suposto. E vamos coa terceira. Vou poner tamén aquí a chuleta, ainda que non as estou mirando moito, pero sempre gañase tranquilidade. Eu quería preguntar o primeiro, porque falouse, cando se falaba deste libro, cando saiu, a principios deste ano, falábase un pouco de que era unha novela dura, abrumadora, en moitos casos. A mí pareceume, foi un libro que doe, que chega ao tuétano, que se doite dicir. Eu quería preguntarse tamén doe escribilo. Esta novela é unha catarse, como me parece que tamén saiu en algún momento. Como catarse, doe liberadora. A escritura é un xeito de sair de un mesmo. É dicir, de intentar ser espectador da túa propia vida, non? De alguna maneira é dicir, unha terapia, non? Pero esa idea de fuxir da vida. Supoño que a ti tamén te pasa esa idea de agora imos contar desde un limbo especial, non? Porque realmente o escritor ten algo de demiurgo. De repente alléase da realidade. Desde o momento no que te alleas para reproducir ou para investigar ou para reflexionar ou simplemente para transmitir aquilo que se decanta en ti, establecese outro plano. Ti escribes desde outro plano. Polo tanto, cando estás con materias ficcionais tan próximas, non, que doen tanto, o feito de escribir sitúete noutro plano e, polo tanto, a ferida chega doutro xeito. Sería imposible escribir este libro se eu sufrise dun xeito inmediato, non? Necesitas facer outro tipo de operación, situarte máis alá. De feito, sempre se escribe máis alá, non? Non no mundo referencial. Non poderíamos. Sería moito máis difícil, non? Hai que distanciarse. Hai que distanciarse, sí. Dicir, a instancia, a enunciación, sucede noutros parámetros, polo tanto, doe doutro xeito. Esta é a segunda novela, se non me equivoco, creo que sí. A primeira foi Cardume, que teña moito tamén de memoria persoal. Tamén aquí hai elementos persoais e un pouco entendemos que é unha... catarse en ambos dúas casos, é máis nesta. Outra era a recuperación dunha memoria familiar, pero tamén había algo máis colectivo. Claro, é que outro era unha pseudobiografía, non? É dicir, unha biografía de ficción. Que é diferente, non? É dicir, unha saga familiar. Realmente, dicir, aí había elementos reais e moitos elementos de ficción. Tiña que ver, sobre todo, con unha época determinada. Que me interesaba era un fresco histórico, non? É dicir, con personaxes, moitos deles que foron reais, pero que me interesaba era captar o sentido dunha época e as fantasmas que nos legaron a nos como xeración. De algún xeito a clave era moi xeracional, non? Dicir, na narradora que falaba, dicir, creo que o que intentaba era buscar non tanto a memoria sentimental, a miña propia memoria, sen dúbida está, senón retratar a memoria sentimental de toda unha xeración do Estado e de Galicia concretamente, de Vigo moi en concreto. Aquí é outra cosa, que dicir, eu creo que realmente todos os escritores, que diga que non minte, realmente funcionan sobre a súa experiencia da realidade. Outra cosa é que fagas modificacións. Hagas no caso, imagina, o caso da literatura experimental é dos poucos casos nos que os escritores parecen estar completamente alleados da ficción, non? Pero, por exemplo, Georges Perec, non? Que é un dos escritores máximos, dos representantes do experimentalismo extremo. Pois Georges Perec fai combinacións. Eu, por exemplo, traducí unha obra de Perec, La disparición, o español, que foi publicada en Anagrama. É un lipograma, toda unha novela policíaca escrita sen a letra E en francés, que é a vocal máis frecuente,
en principio un xogo, non? Si é simplemente un xogo. En realidade o que está narrando aí é a desaparición da nai nos campos de concentración de Auschwitz. Esa desaparición da letra e da desaparición da nai. Perec, facendo literatura experimental, está falando de si mesmo, da súa familia, do que lle doe, da súa experiencia vital. Creo que todos facemos o mesmo, dunha maneira ou doutra. As nosas teimas, mesmo as teimas culturais, están de algún xeito revestindo unhas pulsións primarias, unhas feridas, porque escribimos por feridas, non? Eu creo. Sí. Básicamente escribimos porque nos proe a ferida. E precisamos acatarse, non? Claro, sí, eu creo que é iso, que senón, que xustificación tería que nos puxéramos todas as noites ali mazándonos diante do ordenador horas e horas. Non, non, porque realmente é un xogo, como perder tempo, tempo que en principio podría estar destinado a cousas máis prácticas, máis recoñecidas económica ou familiarmente, non? Só porque realmente temos unha ferida que nos proe, é o único que xustifica esa permanencia diante da pantalla, coido, en todos os casos, ademais. Hai un elemento aí da novela que para min é clave, se cara estuve equivocado, non, pero é a cuestión de como a protagonista lembra dúas palabras que é non válida, ou era algo así como non válida, de exclusión, do estigma social. Eu creo que son elementos moi importantes en esta novela que se entenden rapidamente. Como tratas no libro, para os lectores, para explicarlos agora, ese elemento clave deste tipo de enfermidades mentais que é o estigma social, que é algo que está aí retratado cando a rapaza intenta ir ao bus, custalle subir ao autobús porque está preto da xente, pode haber alguén coñecido, é dicir, ui. Ese o estigma, bueno, decir, calquera que saiba, si pousa aquí. Calquera que teña relación con e que coñeza algo da enfermidade mental, deste tipo de patología, sabe que isto é unha das partes, decir, este é a propia enfermedade. A enfermidade é o rexeitamento. Dentro da sintomatoloxía da patoloxía mental hai que considerar a exclusión social como unha parte da propia enfermidade, que revela tamén a enfermidade do tecido social, da imposibilidade de tratar o diferente. De algún xeito, o enfermo mental o que revela que os nosos mecanismos de solidaridade, de integración, de empatía co outro non funcionan clarísimamente. En relación coa novela, eu creo que intentei que dun xeito ficcional, evidentemente houvese unha posta en cuestión da psiquiatría. Como sabedes, a partir dos 60, 70 houve un gran movimento que foi antipsiquiatría, que pechou os manicomios, os frenopáticos, os centros de reclusión para enfermos mentais, para un tratamento moito máis psicolóxico, no que a sociedade tivese parte de responsabilidade. Iso foi un enorme fracaso. Agora mesmo realmente a antipsiquiatría quedou diluída, foi ese movimento liberador que pechou os psiquiátricos e puxo no seu contrario un enorme abano de farmacoloxía. De algún xeito desapareceron os psiquiátricos, pero agora temos un manicomio moito máis efectivo, un instrumento de control moito máis efectivo que vai polo sangue. O manicomio agora mesmo é comestible, o instrumento de represión é comestible. Ese é o elemento que a sociedade utiliza para excluir o diferente, que cree un propio muro interior. E cocar, un enfermo sedado tampouco pode establecer unha relación de empatía co outro. O problema é que o sedamos, de algún xeito cercenamos, coutamos as súas habilidades sociais. Os enfermos mentais é o que se é o tratamento que se lle dá nesta sociedade. Desde o momento en que os deixas como inutilizados, como semi-vexetais, non podes esperar que se inclúan. Por lo tanto, hai dúas posibilidades, é un camiño sen retorno, ou ben es contemplado como un enfermo, como un asasino en serie, que é un pouco o tipo de imagoloxía que ofrece, sobre todo, Hollywood, non? É dicir, as películas, ou ben como un ser semoviente, non? Como un ser, prácticamente unha especie de estado de coma. E non hai unha vía digna
non se está ofrecendo unha vía digna para o diferente, para os enfermos mentais, pero para calquera que non cumpla os parámetros da normalidade. Estou lembrando unha frase, bueno, un concepto que dunha entrevista que che fixeron Óscar Iglesias en El País hai un tempo, e falábamos isto da farmacoloxía e o termo do queer de, se non lembro mal, era queer de farmacopornografía. Custa, sí. pronunciando. Que eso era recollido de Beatriz Preciado, que é unha das grandes divulgadoras do queer aquí en España, non? No Estado. Si, esa idea claro, decir, que é un instrumento de control capitalista. Ela fala despois da época postfordista, non? Da época da farmacopornografía. De feito, agora mesmo dos grandes motores económicos do mundo occidental, deste mundo neoliberal, sen dúbida son todo o que ten que ver coa industria farmacéutica e outra, evidentemente, coa industria do sexo. Esos son os dous puntais que xeran riqueza económica nos mundos desenvolvidos. Co cal, adiante a farmacoloxía, non? Decir, adiante o control do individuo. Decir, ese é o noso gran fantasma agora, co que temos colectar probablemente na próxima década, non? É o noso campo de batalla agora mesmo, non? Sí, porque é un elemento... De forma evidente, xa latente. Sí, ves prácticamente o consumo de drogas de deseño moi determinadas, decir, sobre todo a naturalización, a naturalidade con que agora asumimos a inxesta, non? Decir, para intentar, cambiar o noso estado de ánimo ou ofrecer ou estar de acordo ás expectativas. De algún xeito convertímonos nunha especie de robots de producción, ¿no? De instrumentos de producción para determinadas coordenadas que se nos exixen a través destas pílulas máxicas, ¿no? Eso é unha realidade agora, ¿no? É dicir, se nos exixe un rendimento determinado nun momento determinado, hai unha pílula para iso. Estámola tomando. Agora tratar tamén para o lecer, que ese é o problema, é dicir, que este tipo de nova farmacoloxía, é dicir, o que conquista sobre todo é o ámbito do privado, o ámbito do lecer, o ámbito do soño, o ámbito da socialización. Ese é o perigo, non? É dicir, que esa adulteración enorme de control da esfera máis privada, non? Claro, de control da esfera máis privada. É o que decía Foucault, non? Decir, a historia bueno, decir, sabes que Foucault analizaba sobre todo a microfísica do poder ou o ámbito das relacións máis íntimas. A Foucault que lle interesaba sobre todo analizar como... De feito, este libro é moi Foucauldiano no sentido de análise de relacións de poder, neste caso de institucións hospitalarias, non? Cotolo, e de feito Foucault ten unha historia da loucura. Pero esta idea de control da privacidade que el chamaba a atención nos anos 70, 80, non? Cira, agora mesmo é tremendamente perfecto, non? Se estáse perfeccionando dun xeito enormemente sutil. Sutil. Eu quería falar tamén un pouco da forma do libro, é dicir, porque hai unha forma de narración diferente a través de elementos como a correspondencia, hai unha serie de cartas que retrata un período determinado dunha protagonista, están os informes médicos que hai polo medio, se rompe tamén coa tipografía en algúns determinados momentos. Supoño que, pregunto, unha pregunta máis era un pouco moi tonta, non? Pero bueno, era unha historia que precisaba deste tipo de rupturas habituais, do que estamos máis habitualmente afeitos a ler nunha novela, non? Pedía ou exixía a escritura acatarse esa ruptura tamén. A primeira redacción desta novela era moitísimo máis arriscada. De feito, a min o que me pedía esta novela era unha desintegración total. Realmente, decir, tiña debuxos, tiña moitísimos xogos verbais, o mesmo formato de libro quedábaseme curto, decir, quixera un libro desplegable onde houvese materialidade, decir, onde houvese, decir, forma, cor, decir, algo realmente inviable nunha edición convencional. Porque realmente a forma é fundamental nesta novela, decir, como en todas as novelas, por outra banda, non? Pero o que me interesa aquí é narrar a desintegración, a polifonía, o choque, o magma, a forte heteroxeneidade que hai na experiencia da loucura.
e ao mesmo tempo a enorme literalidade. De feito, Ciro todo o que fai é plegar a palabra ao obxecto, non? Cir, realmente en termos profundamente literal. E polo tanto, cir, a palabra vive, a palabra ten forma, a palabra ten cheiro, cir, a palabra convértese en debuxo, e todo é susceptible tamén de xerar significación. Polo tanto, unha carta, un anuncio, unha pantalla de televisión, calquera, un tolo de algún xeito hiperlectura, non? Cir, realmente atopa moitísima máis significación, cir, dentro desa obsesión, non? Cir, por reconstruir o mundo, por establecer unha lectura metafórica do mundo. A enfermidade mental do que busca é que o mundo non sexa contingente, que se cree un relato racional de aí a paranoia, pero que o que non pode soportar un enfermo mental é esta fragilidade, a fragilidade que unha persoa normal asume. Alguén con patoloxía, é dicir, doelle a fragilidade do mundo, polo tanto necesita entender información, entender relato, entender discurso absolutamente en todo o que o rodea. Polo tanto, a mí gustaría entrar con moitas máis cousas. Hai grafitis, hai realmente hai todos aqueles elementos que son significativos, que producen unha sobreinterpretación, non? Na enfermidade. Por que é así? Por que é así? Quería preguntar, porque tamén és traductora, algo comentaches tal, agora, o primeiro libro saiu traducido este ano, encargaches ti mesmo da traducción. Farías o mesmo con este? Por que elexir a traducción, autotraducción? Vale, ese é un problema. De feito, se ves a partir, a autotraducción é un elemento moi xeral dentro da historia cultural de Occidente. E na Península Ibérica, de feito, en xeral, nas literaturas ibéricas, non? Entendendo a galega, a catalana, a vasca, ou a portuguesa. Realmente, o fenómeno de autotraducción é característico da península, non? Pero é certo que a partir da transición, sobre todo, é cando empezouse a facer unha autotraducción masiva desde a literatura galega, castelán e vasca. E sempre se fixo dun xeito desigual. De feito, da literatura menor á literatura maior, non? A literatura consolidada. Sempre se fixo desde... Non hai ese trasvase ao revés, non? Non hai escritores en castelán que se autotraduzan ao catalán. Algún caso, Eduardo Mendoza, por exemplo, sí que o fixo en Cataluña, pero ese camiño non é habitual. É certo que unha característica do noso mercado, do mercado editorial estatal, ao fenómeno da autotraducción. E a cuestión é por que se fai. E se está ben que se faga. Eu sei que hai moita xente que considera que un autor non se debe autotraducir, un autor de literatura menor, non? Das literaturas peninsulares, que de algún xeito está facendo unha traición, realmente de algún xeito non é profesional, non funciona como se nesa especie de fantasía que todos creamos e que queremos asumir, somos como unha literatura normal. Non somos como unha literatura normal, pero esa idea, se fósemos unha literatura normal non nos traduciríamos nos mesmos. Eso está sempre aí e polo tanto hai moita xente que en clave de certa coherencia, purismo, entendendo que debe ser a defensa do nacional, critica isto. Eu non o teño tan claro. Bueno, por unha banda, eu creo que un autor debe na autotraducción, se opta por iso, debe pactar, sen dúbida, que sexa unha traducción transparente, é dicir, ou unha autotraducción que se vexa claramente como autotraducción, que na capa apareza a original en galego, que apareza o traballo de traducción do propio autor. Eso si é certo que debemos pactalo, porque senón é moi perigoso desde o punto de vista do sistema receptor español, porque de seguida, se non pactamos iso, aparecemos absolutamente desdebuxados e asumidos como literatura española directamente. É certo que iso é así. Outra cousa é que estea ben ou non delegar en profesionais ou facelo un mesmo. Como autores bilingües, todos somos competentes e realmente, de feito, nós non estamos instalados só no galego ou só no español. De feito, nós estamos instalados nunha especie de interlingua.
nunha especie de limbo que forma parte das dúas. Estamos nunha situación moi complexa, intelectualmente complexa na vivencia lingüística e cultural. Vivimos nunha situación de contacto continuo, moi heteroxénea. Nese sentido, impedirlle ou poñer en cuestión que sexa o autor que mellor quen se poida autotraducir é relativo. Cando un ve o seu traballo traduciro por outro a unha lingua que controla absolutamente, igual que o traductor, de seguida se vai a topar traicionado. Inevitablemente traicionado porque o traductor é traiditorio, non? As traduccións sempre son a visión de outro, porque as traduccións son tamén recreación, teñen unha parte de poética propia que engade o creador, o autor, o traductor. Claro, decir, nunha traducción ti non estás lendo só o autor, estás lendo o traductor, e o traductor como autor tamén. Entón, claro, decir, de que maneira, se ti deixas a un traductor que te traduza, estás compartindo a autoría. De algún xeito deixas de ter dominio. De algún xeito é moi violento para un escritor sentir que alguén entra e manipula a túa propia creación dun xeito que ti non farías. É tremendamente violento ese exercicio de verte traducido a unha lingua que ti controlas con todas as posibilidades, con todas as connotacións, non? Por lo tanto, parece o lóxico que ti queras controlar ese proceso. E ademais eu creo que probablemente sexa unha das vías que máis se asentarán no futuro, que sexamos nós mesmos autotraducidos, ou mellor non o grosso, pero sí cunha revisión final moi pormenorizada. Probablemente sexa esa a vía máis plausible para o futuro, que os autores controlen o milímetro as autotraducciones que se fan o castelán, que é a lingua que nos coloniza. Creo que temos que ir rematando. Vou facer unha última preguntiña, así por entrar en polémicas tamén, que nunca está de máis. Entremos en polémica. Ainda máis, porque, na academia agora hai dúas mulleres propostas. Eu lembro unha frase que recollín tamén da prensa no seu momento, de que a academia cheiraba a Barón Dandy e a esperma seco, se non lembro mal. Perdón por a citación entre comillas, porque non sei se é exactamente así, pero por lo que fun vendo, seguirá cheirando igual así, seguirá ese cheiro despois. Así pode entrar un pouco en polémicas. Para entrar en polémicas. Esa frase non é miña, vale? Esa frase puxe no Facebook, pero é da grandísima Maruja Torres. E Maruja Torres empregaba para a Real Academia Española, porque todas as academias se parecen. Iso tamén é verdade. Realmente, o propio concepto de academia é un concepto fósil, un concepto de xerarquía, de control, de perpetuación de modelos. Non hai máis que ver, por exemplo, a polémica que se xerou o ano pasado, ou foi este ano aínda, o de Ignacio Bosque foi este ano, o feminismo da linguaxe non sexista, soa vos, foi este ano aínda. Sabes que houve unha polémica sobre os usos non sexistas da linguaxe, realmente a academia na persoa de Bosque entrou cuns argumentos que indican a forza da tradición. E a academia é tradición patriarcal, evidentemente. A academia que temos aquí non dista nada. Parecese moito todos, non? Claro, non observo ningunha diferencia cualitativa en relación coas mulleres, ni en relación coas mulleres, ni en relación cun concepto do saber. Esa é outra historia, co concepto do saber, coa xerarquía, co canon, non hai gran diferencia. Son intelectuais, fillos dun estado determinado, cuns prexuizos moi claros todos. Por lo tanto, eu creo que hai que falar de termos de homoxeneidade. Outra cousa é que aquí, e a min o que me amola é que desde Galicia, realmente nós estamos na causa dos pobres e dos oprimidos, dos débiles. O galego pervive por
por unha situación, por unha protección de cota. Do mesmo xeito, hai que protexer a cota das mulleres. A cuestión é que mellor non fan esta reflexión aos académicos. Se están aí porque hai unha cota simbólica. A sociedade acordou legitimar ese espazo, que é un espazo de cota. Polo mesmo, debería haber esa cota para as mulleres. Polo mesmo. E logo están as declaracións, non sei se liches, non hai moito. María Xosé Queizán facía unha referencia ás declaracións de Bernardino Graña, non? Dicindo que, bueno, cando aparecen mulleres suficientemente formadas ou con méritos de abondo, entón entrarán. É tan revelador, non? Non querer ver, preservarse aí. E o problema é que iso é mayoritario. Realmente decía ese modelo e así. Non sei se necesitamos academia, outra cousa. Podíamos entrar nesa polémica se a academia é necesaria ou non en literaturas e en linguas tan febles como as non son mellor, as funcións son outras, non? Pero a academia por si mesma é un instrumento fósil e reaccionario sempre. De acordo, entramos ben na polémica, entón. Que? Entramos ben na polémica. Entramos na polémica, podíamos seguir. Podíamos seguir, e gustaríame poder seguir, pero non podemos seguir porque hoxe por hoxe xa está, a feira pechará en breves, entón temos que marchar coa música a outra parte. E nada, forte aplauso, por suposto, a Resina por atendernos, por suposto, e gracias polo libro. Xa está. E moitas gracias, e mañá máis Culturgal.